Imos co primeiro modelo. AC Cobra 427, coche deportivo dos anos 60, así que entre xa o seu propietario, Telmo Díez. Hola, Telmo. Que tal? Bueno, pois aquí tes Fonsi Nieto disposto a aprender todo e máis sobre este AC Cobra 427 que nos traes. Bueno, Fonsi vendo un mundo das carreiras, sabe perfectamente do que lle vou a falar. Este AC Cobra está diseñado por Carroll Shelby. Conozco. Pois foi diseñado principalmente para correr. Sí. Entonces, creo que aí nos vamos entendendo ben, non? Por aí nos podemos entender. Perfecto. É que ti tes máis, pero eu dixenche que viña Fonsi Nieto que quería un coche antigo e ti tivechelo claro que era este. Este coche é o de Fonsi. A Fonsi indudablemente lle gustou, lle encantou o coche. ¿Y originales cuántos hay en el mundo? Orixinais se calcula que se fabricaron en torno a 200 na época de Carroll Shelby. A mitad deles están desfeitos porque, bueno, son moitos anos. Pois os que están activos estarán en coleccións privadas, museos e demais. Y cuestan millones. Creo recordar que en España o último original que saliu a subasta se vendeu alrededor de 8 millóns de euros. 8 millóns de euros. Bueno, isto é unha réplica, entón estamos traballando outros prezos, pero para que ti te poidas facer unha idea, Fonsi, imos ver o resumo na propia voz de Telmo do Cobra. Este espectacular Cobra 427 combina a súa elegancia das liñas deportivas cos seus acabados clásicos. É un vehículo único que representa o equilibrio entre a potencia e o deseño. Unha peza de colección para aqueles como a ti, Fonsi, que busca unha experiencia de condución inigualable. Bueno, muy chulo. Muy bien cuidado. Moi ben cuidado. Cuidei no moi ben para ti, estes anos que teño en propiedade. Temos que falar do prezo. Entón, claro, eu xa quedei apampada con esos 8 millóns de euros do original, pero estamos falando dunha réplica, está moi ben conservada. Non sei, ten algunha mellora que el teña que saber a hora do prezo? En relación de potencia ten algún detalle que axuda a subir un pouco máis de potencia que o original. E despois que, bueno, Coche peligroso. Sin Coche ayudas peligroso. ni nada. coche peligroso. Coche que hai que ter mans e os 5 sentidos cando se anda con él. Isto é moi Sí, porque no importante. estos coches antiguos no tienen control de tracción, No, claro. no tienen ABS, Exactamente. no tienen nada. Exactamente, potencia pura e dura. A la rueda. Mans e a máquina. E cabeciña, moita cabeciña. A cabeciña. Pero se falamos do prezo, entón, eu entendo que nestos coches antigos, ao final non hai un prezo estipulado case para ningún. Dependerá un pouco de como que irán vender. Yo con el mío, por ejemplo, es el precio que yo le ponga. Claro. Es el valor que tenga para el que lo venda y alguien que te lo quiera comprar. Pero alrededor de canto pensas que pode estar en valor para Telmo? Más de 100. Entre 100 y 150, una cosa así. Pero vamos, lo descubrir? Esta réplica de Cobra 427 de Telmo Díez non impresiona só pola estética. Baixo este flamante chasis de carreiras agóchase un poderoso motor V8 de 7 litros con 450 cabalos de potencia. Para facernos unha idea, só un motor V8 similar restaurado pode superar os 20.000 euros. O Cobra 427 é un mito do automobilismo e acada un prezo final de 168.000 euros. Bueno, no estábamos tan lejos, ¿no? No, Estuvemos cerca. A mí me ha parecido caro. Quizá ese coche es más negocio, que una persona lo ha comprado para luego venderlo más caro. Tiene una debilidad para mí. Los coches negros con llantas negras son los coches que me Sabía o gustan. Fonsi. Yo, todos mis coches son negros con llantas negras. Fixen os deberes. Fonsi na sangre ten a competición. Sí, pero coches modernos que usa a diario. ¿Sí? Negro con llanta negra. Pois mira, e ademais falábamos do sonido de arranque do motor. Que me dixeches ti a min cando arrancamos o coche? Que sonaba a... Bueno, é un cúmulo de sensacións, pero realmente cando arrancas o motor, falando no idioma de Fonsi, que vou entender perfectamente, para mí sona igual a unha Harley. É unha Harley de 4 rodas. Ahora vamos ver ese vídeo resumo do día que tamén eu tiven o privilexio de subirme a ese coche, así que vamos a ver si escoitamos este motor tamén.
Hola, Telmo. Que tal? Bueno, iba a preguntar, pero estou vendo aquí a xoia da corona. Esta é a cobra, non? Hace cobra. Hace cobra. Penso que é o que estou buscando. Si mo enseñas... Pois ponte cómoda. Sí, bueno. A mí os coches clásicos non me gustan, pero este sí me gusta. Non me gusta, me encanta. Fixarvos que líneas ten, é un coche do ano 65, si ahora é espectacular este diseño, pois imaginarvos nos anos 60. Podo dicir que cando veño aquí a nosa nave non veño a traballar, veño a disfrutar. É unha C-Cobra 427, foron fabricados dende o ano 62 ao 68, se calcula que máis ou menos hai 260 unidades orixinais, que desas estamos falando que actualmente ten que haber menos da mitad por todo o mundo. Hai réplicas mellores e peores. Este en concreto é unha boa réplica fabricada por Backdraft, que son especialistas en todo tipo de réplicas. Es un coche americano, digamos, entre comillas, brutal. Porque é un coche moi potente, moi característico de América e vistoso, claro, porque ten unha carrocería espectacular, biplaza, descapotable, é un coche que vale moitos cartos e co paso do tempo sigue costando. A sensación de conducir unha C-Cobra é unha sensación única. Estamos falando que hai 8 cilindros, ese sonido de Harley de 4 rodas, ese blum, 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 é algo que te estimula. Si nos gustan os coches e nos gusta a gasolina, é unha sensación é difícil de describir. Fonsi Nieto vai ser fácil convencelo, é un home que ven do mundo do motor. Cando o V8 este aquí na orella, se vai convencer solo, non vai facer falta que lle diga nada.